boas tardes a todas e a todos. A mí me toca simplemente presentar, non? Despois vai a intervir Diana Mera, que vai a introducir un poquinho máis, e despois realmente a quen vamos a escutar é a Roberto Mera, non? Cando Roberto me chamou para a posibilidade de facer a presentación desta exposición, deste pequeno acto, pois evidentemente estou contento de facelo, ademais para min é un feito interesante facelo porque nos coñecemos hai moitísimos anos, non? Realmente arrancamos incluso políticamente en espazos moi complexos, moi complicados, non? O sea, fomos labrando e hoxe estamos aquí, non? Estamos aquí os tres, non? Entonces, pues que realmente é unha foto casi, diría que histórica, non? Somos unha nova xeración nunha dinámica nova, cada un cos seus plantexamentos, cada un cos seus ideas, non? Pero, bueno, que eu creo que é interesante estar aquí, non? Entonces, me acompaña Roberto, que é o que vai a facer que realmente é o punto central deste pequeno acto. Roberto, pois, é licenciado en Dereito, licenciado en Ciencias Políticas e Administración, non? Dedicoulle moitos anos, polo que vexo, a traballar este libro, non? A documentarse. Polo que eu lín, falan de que é un estilo moi directo, non? Casi periodístico na súa redacción. Diana Cañicense, non? Dramaturga, empresaria do teatro neste caso, xa é unha persoa que neste momento xa temos aquí no pobo contemplado a súa calidade artística, non? E a súa calidade do que ela fai, non? E o que representa a súa empresa de teatro. Entón, hoxe, Roberto nos vai a falar do seu tío bisavó, Alejandro Viana, desde 1877 a 1952, non? E que realmente era pontarián, empresario, polo que, deputado en Cortes, republicano, de esquerdas, neste caso, persoa que no momento en que os acontecimientos políticos en España lle obriga a desplazarse a Francia e dai, posteriormente a México. E falamos de refugiados, unha labor importante de refugiados que xa nos explicará un poquinho máis, por razóns políticas, non? O sea, porque neste caso, o chamado SERE, polo que entendo, non, Roberto? Que era un servicio de evacuación de refugiados españois, e a máis que entronca, ainda que xa non cas mesmas características, entronca con algo que estamos vivindo hoxe en día, non? Que é o tema dos refugiados ucranianos. Concretamente, estes días en Cañiza, eu personalmente tuve a oportunidade de coñecer, porque temos unha familia aquí ucraniana, unha aboa, unha nai e unha nena de 7 anos que neste momento xa está escolarizada en primaria en Cañiza, e vemos ese drama, non, da guerra, ainda que, o que vamos hoxe a profundizar é algo noso e por razóns fundamentais, por razóns políticas, non? Esa é a cuestión. E dito isto, porque doulle paso entendo que a Diana, non? Sí. Sí, nada, vos dixo con Diana. Vale, gracias. Pois para min é un placer estar aquí, que Roberto pensara en mí. Sempre sentí un gran complicidade coa súa persoa, alén da súa profesión. Creo que de alguna maneira ese enlace mera e despois tamén vou falar un poquinho dos nomes por facer unha exposición en partes así como máis convencionais, pero outras máis propias de unha teatreira, ante todo, non? Nada, que tú xa dixeches que Roberto que é licenciado en Dereito e Ciencias Políticas e da Administración na Universidade de Santiago de Compostela. Sabedes todos, porque, a ver, unha presentación que non sei se igual está un pouco de máis, porque é veciño de Pontareas e xa o coñecedes, pero, vamos a recordar que ele inicia a súa trayectoria social e política como cofundador do grupo ecoloxista Adenco. Se me equivoco en algo, corrixes, vale, porque ainda que teño aquí unha chuleta. E logo, xa o ano seguinte xa participa no Bloque Nacionalista Galego na candidatura, e será no 95 onde consiguen 3 concelleiros. Eu lembro perfectamente ese acontecemento porque foi así un subidón para as persoas de esquerdas, non?
Despois será no 2003 no que entra por primeira vez a formar parte do equipo do goberno, outro subidón máis. E logo será no 2007 onde é o candidato a alcaldía máis votado, pero non pode exercer por un pacto entre o goberno, entre o PP e Unión Condado Paradanta. Logo, el se permite, o que eu admiro bastante, tomarse uns anos de reflexión, no 2009, retirarse un poquinho da política, esa montaña rusa emocional e ás veces moi absorbente, exixente que implica ese mundo, non? Imagino eu que para reflexionar e tamén para reencontrarse con outro lado de Roberto que todos coñecedes, que é o seu lado máis artístico, vinculado coa cultura, non? E coa música e tamén coa súa profesión de abogado. E de feito está moi implicado na parroquia de Arcos, non? Na actividade cultural, na Casa da Cultura, na comunidade de Montes, e ali ten esa asociación Ronco Fol, onde forma parte do grupo tradicional, e agora se acordeón, non? Tocas acordeón algo máis, non? Sempre me manda o WhatsApp para convidarme, nunca teño oportunidade de ir, pero me dixeronme que xa que estou na Cañiza varias veces e que fan moita festa. Así que vos convido a todos. Para min este labor que fixo Roberto con este libro é o labor dunha persoa entusiasta, apaixonado pola política, porque é un labor de investigación moi longo que comeza no 2000, que se prolonga durante 20 anos, mergullados en arquivos por toda España, entrevistas, fontes bibliográficas numerosas, non? E a mí me gustaría facer aquí unha aportación un pouco diferente, non? E facer unha relación entre Roberto Mera Cobas e Alejandro Viana Esperón. Porque eu dixenlle unha vez a Roberto de broma, eu non sei se serás a encarnación de Alejandro Viana, pero logo pensei e dixen, creo que non a encarnación, pero sí que nas filosofías orientais se fala que chega un momento que nós estamos conectados coa nosa árbore, totalmente enraizados coa nosa árbore xenealóxica, tanto materna como paterna, non? E chega un momento que se hai algo que quedou silenciado, que quedou soterrado, que merece ser visibilizado, vai haber alguén que lle chaman o factor de consciencia que necesariamente vai sentir o impulso e un pouco levado polo destino vai chegar a recoller todas esas pistas e xuntar ese quebracabezas para homenaxear esa figura que digamos que ese sistema necesita completar para ser forte como unha árbore. E lo xeva, non? E coa sabiduría que teñen as árbores. Entón, pregúntome, que relación hai entre Roberto e Alejandro? Pois mira, Roberto significa aquel de fama brillante, non calquera persoa. Despois Mera significa puro, simple. Cobas fala das cavidades naturais na terra. Moitas das filosofías celtas falan da necesidade de, en algún momento da túa vida, mergullarte na cova para confrontarte cos teus medos, coas túas miserias humanas e poder iluminalas desde dentro, desde a escuridade, es dicir, de dentro para fora, sempre, non? Entón, de alguma maneira, eu creo que el entrou na cova durante 20 anos para poder facer esta maravilla. E digo esta maravilla porque quería comentar aquí, e se me paso de tempo, que teño sobre 10 minutos, me avisades, eu cando era moza sentín a necesidade moi grande de preguntarme pola guerra civil e ocorreuseme empezar a bater nas portas polas aldeas, pola aldea materna e tamén por algunhas portas das aldeas da Cañiza, e sorprendeume que a xente non sabía nada, porque eu quería saber da guerra civil máis aló dos 4 tópicos que coñecía: o golpe de Estado, dos bandos, exilio, fusilamentos, paseos, así eran como imaxes moi destas, pero me faltaba ese vínculo persoal, que neste libro sí que teño, porque a través da vida dunha persoa empatizo.
Entón, como ninguén me dixo nada, compreime 2 tochos da Guerra Civil que non conseguí ler, porque eran datos e datos e datos e datos e datos, e sentín que era un traballo para especialistas. E para min este libro consigue chegar a todo o mundo, a facer un labor didáctico enorme, que aparte ele está agora reforzando coas presentacións, con esta xira nacional que se está facendo, está reforzando, porque tú podes acceder á vida de Alejandro Viana e vincularte coa súa voz máis íntima e interior a través do libro que está estruturado en cartas. É como se tiveras acceso, poderas mirar pola mirilla dunha porta e entrar no seu pensamento, no seu sentir. E aí descubres realmente que non hai trampa nin cartón, que era unha personaxe digna de admirar e para mí fascinante. E non pretendo nada, pero se alguén non o leu, por favor, que o faga xa, porque é un orgullo como galega, vamos, que existan personaxes como el. Alejandro significa, como nome, é o protector e o defensor dos homes, cuidado, E o libro titúlase Un galego á fronte dos rescates dos refuxiados republicanos, tamén vemos aí o vínculo. Viana son 2 correntes de auga, tamén se dice que o nome de Viana é aquela que está chea de vida e de gracia. E Esperón é a peza saínte na proa das embarcacións, e como non, o seu traballo á fronte do Sere foi precisamente conseguir que miles e milleiros de refuxiados puderan realizar embarcacións colectivas cara a América, sobre todo México, República Dominicana, Chile, etc. Entón, no seu nome está escrito absolutamente, de alguma maneira, a súa misión na vida. E penso que pouco máis, porque teño aquí moita cosa escrita, pero o que vos recomendo é que leades o libro. Céntrase na parte máis intensa da súa vida, desde o 18 de xullo de 1936 ata o 18 de novembro de 1941, cando por fin chega a México. E sobre todo, a parte para mí máis importante, é todo ese labor que fai el a fronte do Sere, ese labor humanitario dunha persoa que para mí é como unha especie de heroe contemporáneo. Porque representa a fortaleza, a imparcialidade ante todo, tense que enfrontar coas miserias tamén políticas, e nunca, non cede en ningún momento. Para mí é o exemplo de que incluso nos momentos máis terribles se pode ser nobre realmente. E el pon por diante sempre a comunidade e a colectividade que os seus intereses individuais. Penso que non hai moito máis que dicir, hai que lerlo e xa está. Así que agora deixo a Roberto, que ten moitas cosas máis interesantes que contarnos. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Primeiro, antes de nada, desculpade o retraso, e cando as cousas se fan así, despois todo ven en cadena, claro, problemas técnicos e todo ese tipo de cuestións. Así que, antes de nada, esas disculpas e, por suposto, agradecemento ao Concello da Cañiza, a Luís pola súa presentación. A mí tamén un placer estar hoxe con ele. Había moitos anos que non nos víamos así en persoa, pero temos tamén moitos paralelismos na nosa vida, non? Porque máis ou menos empezamos na mesma época, vivimos cosas moi semellantes e afortunadamente tamén acabamos a día de hoxe en situacións moi parecidas tamén e ademais moi positivas e que de alguma maneira nos dan a satisfacción de que todo ese traballo pagou a pena, non? E, bueno, e por suposto, moitas grazas a Diana pola súa presentación. É un luxo, non? Ter unha artista como Diana facendo a presentación e dicindo cousas como as que dixo e facendo todos eses paralelismos cos significados dos nomes que a ninguén se lle ocurriu ata agora. Vou che levar a outras presentacións por aí, se non te importa, porque é unha presentación que me gustou moito, a verdade. Bueno, como digo, é un placer estar aquí e estamos facendo unha xeira de presentacións por todo o país para que, máis alá do que o libro e da xente que poda lelo, pois achegar dun xeito máis profundo a figura de Alejandro Viana e popularizala. Para mí, o traballo de investigación que fixen, que agora culminou neste libro, nesta publicación, que é unha parte pequena da súa vida, ainda que moi intensa, foi realmente o máis importante que fixen na miña vida, non?
Non feito publicar un libro, que tamén, porque é a primeira vez que o fago, e xa eso en si mesmo xa é algo importante para un, senón a sensación que tiven de estar resucitando un morto, non? Porque esa foi a sensación que tiven realmente durante todos estes anos, a medida que iba atopando información e construindo esa especie de puzzle en base a todas esas pezas que iba pouco a pouco atopando, non? A sensación de sacar de resucitar a un morto no sentido máis profundo da palabra, unha persoa que estaba totalmente esquecida, totalmente descoñecida, por suposto a nivel social, tamén incluso no ámbito familiar, máis alá de cuestións familiares, efectivas, pois prácticamente todo o que é a súa traxectoria social, política, empresarial era prácticamente descoñecida. E se foi posible rescatalo e recuperalo foi basicamente gracias a unha persoa que é o meu avó. Vou tomar a licencia de poñer aquí unha foto do meu avó Ponciano Mera Viana, que era o sobrinho de Alejandro Viana, que ele é a persoa que da maneira nos conecta ese pasado que se recolle neste libro co presente, non? De feito, poño unha foto que nos traslada ese pasado, unha foto do meu avó no frente de Teruel, no exército franquista, no ano 38. Eu, cando era pequeno, iba a casa do meu avó, recordo dende sempre, que salía moitas veces a colación o famoso tío Alejandro, non? Falaba do seu tío, o tío Alejandro, e se comentaba que fora deputado, e iso era motivo de orgullo na familia, non? Tivemos un tío deputado, e que morrera en México, pero nada máis que iso, non se explicaba máis detalles, non falaba máis que iso. Sabía que fora moi querido na familia, tanto así como o irmán pequeno se chama Alejandro en recordo e en memoria do famoso tío Alejandro, e máis Alejandro na familia, na miña familia, tamén na familia política da súa muller, por ese mesmo motivo, pero había máis información que a esa, non? Bueno, depois de bastantes anos, e a pesar dos prexuizos que eu tiña, en certo modo, porque, claro, meu avó fora a guerra por bando franquista, eso que o sabía, e eu, ata certa idade non sabía, non era consciente de que un rapaz de 22 anos non escollía bando en Ponteareas cando se produciu o golpe de Estado. E me fixe un pouco a idea que meu avó debía ser un pouco desa corda, e se estaba tan contento do seu tío, pois sería porque fora diputado, pero, non sei, procurador nas cortes franquistas ou alguna cousa así, e acabara en México pois por razóns de inmigración, non? Era un pouco así a composición que eu tiña na cabeza. Xa depois de moitos anos, no ano 2000, cando xa tiña 30 anos e cando un xa ten unha certa formación política e histórica, e un sabe que México foi o destino da maior parte dos exiliados, pois un día de casualidade formulei a ecuación na cabeza e dixe, para ver se o famoso tío Alejandro foi deputado republicano e morreu en México porque se tivo que exiliar. E decidí preguntarlle ao meu avó, e efectivamente me confirmou que fora republicano e que se diera que exiliar. Entón o meu avó sacou un cartafol que guardaba en un armario con algunhas anotacións mecanografadas del que fixera para a Enciclopedia Gallega, que non se nunca a publicar, algunha fotografía do seu tío e un recorte de prensa do Faro de Vigo. Ata ese ano, ata 2000, que lle pregunto, ele nunca sacara nada disso, nunca o seu querido tío nunca lle dera pé a informarnos os seus netos de quen fora ou algún dato máis, non? E que fora republicano. Tiña ali agachadiño e nunca sacara o tema a luz, non? Bueno, nese recorte de prensa do Foro de Vigo aparecía información moi interesante de toda a súa vida antes do 36 en Vigo, onde fora un persoeiro moi relevante da vida social, política, empresarial, pero tamén aparecía unha certa información moi básica sobre o seu labor no exilio en Francia a favor dos refugiados republicanos. Non era moito, pero era suficiente como para decir, bueno, aquí hai que empezar a investigar, gracias, hai que intentar averiguar quen foi este home e todo o que fixo, porque era máis que dabondo o que parecía como para que suscitara ese interese. E a partir de aí, empecé o traballo de investigación, primeiro buscando todas as fontes orais que ainda podía haber nese momento que o tiveran coñecido, os seus sobriños, el non tivo fillos, únicamente tiña sobriños, os seus sobriños que ainda seguían vivos, como o meu propio avó, entrevistados a todos eles, algúns exiliados que ainda estaban vivos e que coñeceran a Alejandro Viana. A verdade é que logo, co paso do tempo, me arrepentín de ter chegado un pouco tarde, no 2000, podía ter se me ocurrido a idea moito antes, porque había bastantes exiliados que morreron na década dos 90, que o tiveran, que o coñeceran, e que me podían ter dado información seguramente moi interesante e moi valiosa. Bueno, en todo caso, ese traballo de contacto coas fontes orais, ademais de que
xa me aportou certa información, non moita sobre a cuestión política, por as razóns que dicía antes. O meu avó e todos os sobrinhos tiñan 22, 23 anos cando empeza a Guerra Civil, e, por tanto, se acordaban de cousas daquela época, nunca máis volveron a mirar o seu tío diante, e nunca máis volveron a falar con el máis que por correspondencia de cuestións familiares, non? Pero, bueno, esos contactos me permitiron tamén conseguir información documental e gráfica que aínda se guardaban en algunhas das familias, fotografías. Unha das cousas máis importantes que conseguín foi un álbum de fotografías, e dunha maneira máis que tamén dá idea un pouco da estigmatización moitas veces que nas familias dos represaliados, dos exiliados, supuxo, non? O que pasou. Unha sobrinha política del, cando falo con ela, me di que sí que ten fotografías, e lle pregunto se me permite facerlle copias, e me di que non, que me vai mandar o álbum para que me quede con el, porque o álbum está ali nun fallado, e que eso calquer día mellor tiran con el, porque ali non hai, nos descendentes, digamos, non hai ningún interés especial ni nada, e estaba ali. Bueno, me mandou un álbum espectacular con 40 ou 50 fotografías de Alejandro Viana, nos anos 10, 20, 30, fotografías de tipo social, de carácter político, etcétera, etcétera, como estas que vedes aquí, del máis ou menos bastante novo, fotos del en Mondariz Balneario, onde pasaba moitas tempadas. Aquí tedes outra tamén, Mondariz Balneario. Aquí da esquerda está cun personaxe que suna moito dos de vos sonará, Cesario Corval, o doutor Corval, que ten en Vigo unha rúa, que era coñecido como médico dos pobres, que era íntimo amigo de Alejandro Viana. Aquí tedes outra moi pintoresca, non? No río Tea, en Mondariz Balneario. Ben, continuei a investigación con, como dicía antes Diana, investigando en moitos arquivos no Estado español, en Madrid, en Salamanca, en Bilbao, arquivos públicos, arquivos privados, arquivos de partidos políticos, en Portugal, en Galicia, en inmensidade de arquivos tamén galegos, en Francia, en México. Bueno, incluso atopei moita información en fontes bibliográficas, antes tamén o comentaba Diana, fontes bibliográficas como estas que vedes aquí, memorias de exiliados, tanto recoñecidos como outros máis anónimos que ao chegar a América decidían escribir a súa experiencia na Guerra Civil, a súa experiencia vivida no exilio, e onde moitas veces aparecen referencias e informacións relativas a Alejandro Viana, porque moitos dos exiliados trataron con él en Francia, saíron de Francia grazas a él, e por tanto fan moitas referencias neste libro, por exemplo, de Mi exilio, de López Barrantes, que fora presidente do Banco Exterior de España. Se relata con moito detalle o momento de que Viana está en Burdeos despois da chegada dos nazis a Francia, a París en concreto, e como Viana está en Burdeos, que é o que está facendo ali. Incluso explica o que Viana sinte, non? E o que el, o pensamento del, a súa opinión do que está acontecendo, as súas intencións, etcétera, etcétera. Incluso fan algúns dos parágrafos en primeira persoa, poñendo a Viana falando, non? No seu libro de memorias. Bueno, toda esa investigación, toda esa documentación que fui recopilando básicamente durante a primeira década do 2000 en eses arquivos, en hemerotecas, en miles e miles de referencias en prensa sobre Alejandro Viana, sobre todo anteriores ao ano 36, o que fixo foi conformar todo un material de información de miles e miles de documentos de toda índole, documentos oficiais, documentos dos servizos secretos franquistas, bueno, en definitiva, miles de pezas dese puzzle que xa a finais do ano 2010 pues me permitía xa abordar a redacción da súa biografía, non? Iso foi o que fixen, redactar un traballo de investigación propiamente, moi denso, moi extenso. Este libro ten 260 páxinas neste formato. Se o traballo de investigación que teño a día de hoxe feito, actualizado, ou traducíramos ou pasáramos a este formato, estaríamos falando dunhas 1.400, 1.600 páxinas, non? Iso vos pode dar unha idea desde o punto de vista cuantitativo de toda a información e todo o rastro documental que Alejandro Viana deixou ao longo da súa vida, non? Bueno, co traballo rematado tive a satisfacción de poder lerlle o meu avó, que foi seguindo tamén todas as pescudas, non? Pero pude lerlle o traballo completo antes de que el morreu no ano 2013 con 101 anos e moitísima lucidez, afortunadamente, e pudo coñecer toda a súa vida do seu querido tío até o último detalle. Pero bueno, a partir de aí había necesidade de divulgarlo, é dicir, non podía quedar simplemente na familia. Se publicaron uns artigos en algunhas revistas, en Pontareas, algunha revista histórica, en Grial, etc. Pero bueno, cuestións moi breves, moi resumidas, e había necesidade, por tanto, de divulgar e dar a coñecer a figura Alejandro Viana de unha forma
máis ampla e máis profunda, non? Bueno, aí xurde a necesidade de escribir un libro, e para facer este libro pois había que abordar tres retos, cando menos, non? O primeiro era resumir o traballo, claro, eu non quería publicar un libro de 800, 1000 páxinas, ou ni siquiera 500, que ao final pois é un libro que non leras, como a mí, como a Guerra Civil. Efectivamente, como a Guerra Civil de Viana, que ao final cho compran 4 amigos e, bueno, acaban colocando ali unha estantería que vai ocupar bastante sitio, e se che len as primeras 20 páxinas, pois xa podes dar gracias, non? Lo que se trataba era de que o libro pois fora asequible en canto ás súas dimensións e que, por lo tanto, fora doado de ler e que, por lo tanto, tira a máxima difusión posible, non? Bueno, ese reto se conseguiu porque, como digo, se reduciu a 260 páxinas, evidentemente a costa de prescindir unha parte grande da súa vida, é dicir, todo anterior ao 36 aquí nos aborda, eso daría para outro libro que eu espero algún día publicar. O segundo reto era intentar facelo ameno, non? Facelo entretido. O traballo de investigación era densísimo, con unha linguaxe moi académica, con 1600 notas a pé de páxina citando as fontes de cada unha das cousas que se afirmaban no traballo de investigación, o que fai que a lectura sexa lentísima, non? Con todas esas referencias continuas a pé de páxina, e, por lo tanto, había que buscarlle outro estilo diferente, e, sobre todo, tendo en conta que a historia, nesta parte da súa vida, é unha historia máis épica, non? Unha historia que en si mesmo xa tiña un potencial, non? Para facelo interesante e facelo entretido. Agora, ben, a verdade é que para min era un reto a priori inasequible, non? Eu estou acostumado a redactar demandas judiciais, notas de prensa, pouco máis, pero de estilo literario, vamos, cero, patateiro. Non é algo que en principio se me dé a min ben que eu saiba, e me parecía moi complicado xa non só resumir, que a mí o resumir se me dá mal, e xa recortar era algo que me producía sufrimento, porque estabas de alguma maneira privando a xente de que souberan máis cousas de Alejandro Viana. A mí me parecía todo moi importante e interesante, e que debía todo o mundo saber todos eses detalles da súa vida. E entón xa recortar, e que recortar xa foi un drama para min, pero despois o de convertirlo en algo ameno, pois de como fago isto, non? E a verdade é que din voltas diante do traballo, como rato, ata que un día me din conta de que era moito máis doado do que parecía. E se realmente hoxe en día o libro moita xente considera que é un libro ameno, entretido, que se lee con axilidade, que por momentos parece casi unha novela polo seu contido, foi non por mérito meu, sino por mérito dos materiais que atopei e do uso que fixen deles, non? Cando estaba precisamente aí mergullado en como redactalo, e estaba lendo unhas pasaxes dunhas cartas de Alejandro Viana, e dicindo, bueno, como explico isto, como fago para que isto sexa máis entretido, interesante para o lector, me dei conta que non teña que facer nada. O único que teña que facer era poñer a falar Alejandro Viana e os restos protagonistas do libro, que falaran eles por si mesmos, simplemente escollendo ben os materiais, resumíndoos para que tampouco foran moi extensos, e dándolle un fío argumental coherente, unha estrutura de capítulos curtos que lle deran ritmo e axilidade, e eu, digamos, como un pouco narrador que vai engarzando todos esos materiais e collendo un daqui, outro dali, combinando unha carta con algo que ven nun libro, con un informe dos servizos franquistas, etc., pois ir dándolle un pouco ese ritmo, non? Que fai que por momentos incluso parece unha novela, porque parece que hai diálogos, non? Con esa correspondencia, con cuestións que aparecen en biografías ou en memorias, que, bueno, está estruturada de unha forma que efectivamente pode darlle esa sensación agradable, que creo que é o máximo que pode aspirar a quen fai un ensayo ou unha biografía, que sexa algo que non aburra, non? Porque a priori non é doado normalmente. Como digo, a sorte que tiven foron eses materiais cos que contei. E o terceiro reto era atopar que o publicara. Bueno, tiven a sorte de atopar a editorial Belagua, unha editorial pequena de Vigo, pero moi comprometida con ese tipo de traballos, que acolleu o proxecto con tanto máis entusiasmo que a min, que fixo, desde un punto de vista, un traballo moi bonito. O libro está moi ben maquetado, incluso a escolla que fixeron da foto, eu pensei que se iba a poner unha foto destas de retrato, que hai moitísimas del, e escolleron esa foto que a mí non se me ocurriría, e a verdade é que un acerto, non? Unha foto casi de fotoxornalismo, non? Porque unha foto aí que sacaron a él en México, un fotógrafo estes na rúa, que lle deixaba a tarxeta para que logo recolla a foto, e lle saca a foto casi sin darse conta, sin enterarse, e donde vai se percibe moi ben o que dicía antes Diana do seu carácter, non? Esa pose, esa forma de andar recta, decidida, non? É unha foto moi bonita que quen lle iba a decir, non? Alejandro Viana, cando
colleu esa foto e lla mandou ao avó manuscrita por detrás facendo unha broma co feito de que a sacaran na rúa, que esa foto final iba a ser a portada do libro co que iba a sair dese esquecemento, desa ocultación, non? Bueno, dicía antes, por certo, que non tiña dotes artísticas, e o libro é un libro que está todo documentado. Non todo aparece explicado de onde sae, porque senón sería moi lento e lle restaría a xilidade do libro. O único que se cita a pé de páxina son aquelas cuestións que veñen textuais, literais, de documentos ou de correspondencia, pero logo eu fago afirmacións que moitos poden decir, bueno, e de onde saca isto o narrador, non? E o autor do libro. Está todo, como digo, documentado e baseado en fontes. Non hai ninguna licencia artística, ainda que a veces o pode aparecer. Hai unha pasaxe do libro onde se di que Viana sae de Figueres en coche para intentar cruzar os Pirineos e escapar para Francia, e que ese día era un día moi soleado. Non é que me tomara a licencia artística de crear un día soleado nesa pasaxe, sino que eso sae nunha fonte oral que está máis en YouTube, e coa que eu tive a oportunidade de falar, unha muller que viviu eso con él e que acompañou nese coche, e ele di nesa entrevista que era un día soleado, por tanto non se fale máis, eso non podemos poñerlo en dúbida, non? Digo, porque alguén pode ler e dice, bueno, mira que toque lle deu aquí máis bonito, non? De un día soleado, non sei que. Bueno, decía que foi un sufrimento resumir, pero atopamos unha solución, non? E a solución, perdón, que teño aquí, como teño que coller outro PowerPoint, me teño aquí alterado. Antes dicía que o traballo de investigación, de alguma maneira, rematei no 2010, cando redactei o traballo biográfico, non? Dende 1877 que nace Viana, pero en realidad o traballo de investigación continuou e continúa aínda a día de hoxe. Siguen aparecendo moitos datos e moita información e documentación sobre Alejandro Viana, non? Por qué? Porque, entre outros motivos, porque nos últimos anos todos os avances técnicos que se teñen producido no mundo pois teñen tamén favorecido que saian a luz moitos documentos de arquivos que a través dos procesos de digitalización poñen a disposición da sociedade en xeral e os investigadores en particular moita documentación que está por aí, digamos, en arquivos que se os investigadores non van a liar, claro, pues dificilmente os atopas. Este é un exemplo do que estou dicindo. Estas cartas a Bernier Machado hai sobre 5 ou 6 anos facendo unha búsqueda por internet que fago periódicamente por se aparecen novas cousas, me atopo de repente 30 ou 40 cartas de Alejandro Viana a Bernardino Machado. Bernardino Machado foi o presidente da República Portuguesa que se tivo que exiliar a Galicia coa ditadura de Salazar ao final dos anos 20, que se instalou na Guarda, e estas cartas me permitiron descubrir que Viana fora, digamos, o anfitrión de Bernardino Machado en Galicia durante o seu exilio, non? A mí nunca se me ocurriría ter ido a Fundación Mario Soares a Portugal, o arquivo Bernardino Machado, a buscar nada sobre Alejandro Viana, porque eu non tiña nin a máis mínima pista, nin a máis mínimo indicio ou referencia de que Alejandro Viana tivera tido relación con Bernardino Machado. Grazas a que este arquivo digitaliza esa documentación, a colga en internet e pon cartas de Bernardino Machado, de Alejandro Viana a Bernardino Machado, pois de repente me aparecen aí, me levo esa gran sorpresa, me aparecen pezas do puzzle que eu non botaba en falta. A mí non me faltaban esas pezas, pero o que fixeron foi aínda agrandar máis a figura de Alejandro Viana, non? Teses doutorais que se teñen publicado nos últimos tempos en Argentina, donde tamén aparece que nos arquivos das sociedades galegas de Bos Aires hai moitísima correspondencia de Viana dende Francia, co tema dos exiliados, e como digo, aínda estes días atopei novas cousas de Alejandro Viana con cartas con Giral, etc., porque, como digo, van avanzando ese proceso de digitalización en arquivos e fundacións que eu non visitei, ou que, ainda visitando, pois non puden revisar absolutamente toda a documentación que había neles, non? Bueno, decía que o tema de resumir era un problema porque privaba esa sociedade de información, porque incluso podría haber que poña en cuestión de onde saen determinados datos ou afirmacións que eu podo facer no libro, e isto solucionámoslo pois con unha páxina web, non? Modesta, pero moi práctica e útil para ese objetivo, donde están agora pues, todas as fotografías das que dispoñemos sobre Alejandro Viana, que tamén poden permitir que haxa xente que me axude a identificar a personaxes que aparecen con él e que eu non sei quen son desa época, e donde en breve vai estar disponible, ademais de que hai documentos biográficos tamén de interese resumidos de toda a súa vida, vai estar en breve disponible tamén o traballo de investigación completo, que é algo moi importante para os investigadores que, como no meu caso, agradecemos eses libros e tochos porque sí que veñen cousas que nos poden interesar, pero desta maneira eu creo que facemos eso, conciliamos
as dúas cousas, chegar a todo o público con algo asequible e que os investigadores non se vexan privados de atopar cousas que poden ser de interese para as súas investigacións, non? Bueno, eu dicía que o libro, a historia de Viana empeza no libro no ano 1936, pero Viana nese ano ten xa 59 anos, ten casi 60 anos, xa non é un rapaz, xa ten toda unha vida importante percorrida, non? E a máis moi intensa, como veredes agora. O que pasa que no libro, por motivos precisamente de espazo e de facelo asequible en canto as súas dimensións, esta vida anterior ao 36, digamos que se liquida nas dúas primeiras páxinas, de unha forma moi esquemática, con máis esencial para que o lector se faga unha pequena idea e se sitúe de quen é o personaxe no ano 36. Pero nestes actos nos centramos un pouco máis porque eu creo que é si interesante que a xente teña un coñecemento máis profundo de quen era Alejandro Viana no 86 e se poda poñer máis facilmente no seu lugar para entender e comprender o que logo van a ler no libro a partir dese ano, non? El nacera no ano 1877 en Ponteareas, nunha familia moi humilde, pero xa desde moi neno na familia miraron que o rapaz destacaba, non? Iso ainda recordaba o meu avó, o rapaz valía, e entón decidiron mandalo para Vigo para uns negocios de familias de Ponteareas moi coñecidas e moi acomodadas nesta cidade, os Arbones, os Garra, Castellanzuelo, e el empeza a traballar nos dos seus comercios e se empeza xa tamén a formar, sabémoslo grazas os ecos de sociedade que naquela época se publicaban polo Faro de Vigo, donde conta que iba ao círculo mercantil, que se formou en temas de contabilidade, en asuntos mercantís, e efectivamente esa formación un pouco autodidacta lle permitiu xa con 20 e poucos anos convertirse en xerente de unha empresa, esta que vedes aquí, Jimeno e compañía, e os poucos anos xa en un dos 4 socios desta empresa que vai a explicar en boa medida a gran fortuna que vai conseguir Alejandro Viana ao longo dos anos, non? Directivo da Caixa de Aforros de Vigo, accionista do Banco de Vigo, vai ser presidente de Tranvías Eléctricos de Vigo, que é unha das empresas máis potentes tamén da cidade no primeiro terzo do século XX, forma parte do Consello de Administración da promotora do Estadio de Balaídos, cando se construe na década dos anos 20. Bueno, está, como digo, implicado en infinidade de iniciativas empresariais, tanto aquí en Galicia como en Portugal, onde tiña tamén moita actividade empresarial e incluso moita relación política. No ámbito social, el tamén durante ese primeiro terzo do século XX vai estar tamén participando en todo tipo de iniciativas, ser un dos fundadores do Ateneo da cidade, vai ser directivo e vai ser presidente do Círculo Mercantil de Vigo, que é toda unha institución nesa época na cidade. Aquí o vedes nunha fotografía nun encontro de directivas dos círculos mercantis de Vigo e da Coruña. Vai ser tamén un dos cofundadores con Portela Valladares, íntimo amigo tamén de Alejandro Viana, do Pueblo Gallego, da editorial que publica El Pueblo Gallego, que é un dos principais xornais do primeiro terzo do século XX. Ele vai ser o primeiro conselleiro delegado da empresa editorial, ademais, que publica este xornal. No ámbito social, el tamén sabe destacar moito pola súa atitude filantrópica, algo moi propio naquela época desta burguesía industrial progresista, comprometida socialmente, que participaba en todo tipo de iniciativas de altruismo e de filantropía. De feito, se lle fan varias homenaxes en Vigo, onde se recadan cartos que el decide destinar á creación dunha fundación, a Fundación Viana, logo organizan outra que se chama Fundación Viana Corval, con Cesario Corval, de apoio á infancia, tamén na Casa da Caridade da cidade, un dos directivos. Bueno, por lo tanto, é unha persoa que xa nesa época demostra un gran corazón, unha gran sensibilidade, tanto é así que incluso no ámbito familiar o demostra tamén cando na primeira década do século XX decide acoller na súa casa a 6 sobriños que quedan desamparados. A súa nai, que era a irmán de Alejandro Viana, morre, os nenos quedan abandonados por parte do pai, aparecen en Ponteareas, os acordaba o meu avó, que era primo deles, aparecen en Ponteareas descalzos, con 8, 10, 12 anos, e Viana e a súa muller os acollen como se foran os seus propios fillos, os coidan, os educan durante todas estas décadas, non? Bueno, proba dese altruismo, pois aquí tedes unha reseña en prensa, por exemplo, dun partido que organiza Alejandro Viana entre o Celta de Vigo e o Porto, en Portugal, para recadar fondos para un sanatorio portugués, non?
No ámbito político, ele empeza moi pronto nos movimentos republicanos da cidade de Vigo. No ano 17 é encarcerado nunha folga xeral que hai a nivel de todo o Estado que cuestiona a monarquía. Son encarcerados todos os republicanos en Vigo, tanto obreiros, sindicalistas, como profesionais industriais como a él, profesionais liberais, abogados, médicos, etc. Dicir, algo moi interclasista que cuestionaba, non, toda a corrupción do sistema monárquico e que aspiraban a un sistema republicano. Está 2 meses encarcerado no Castelo do Castro, ata que finalmente hai unha amnistía e os poñen a todos en liberdade. E xa nos anos 20, el se converte nun persoeiro moi relevante da política viguesa e teniente alcalde da corporación que preside Gregorio Espino, outro personaxe solamente coñecido, cunha gran avenida en Vigo. Gregorio Espino, en realidade, é a figura institucional dese goberno. Un repaso da hemeroteca desa época permite constatar como Viana é realmente o motor dese goberno, que está sempre na prensa defendendo a acción de goberno, respondendo e combatindo a oposición, tanto a política como a dos poderes fácticos da cidade, que non soportan as políticas impositivas e fiscais que ele aplica contra as clases pudientes, ou contra el mesmo, pero que curiosamente provoca esa reacción enfurecida, non, contra Viana, que é o blanco de todas as críticas nos medios de comunicación como Faro de Vigo. Bueno, ele acaba sendo incluso alcalde, porque Gregorio Espino dimite, ele queda de alcalde durante varios meses, ata que tamén finalmente ele presenta a súa dimisión por os mesmos motivos, non? Aquí tedes outra foto del un acto oficial en Vigo con Gregorio Espino, con Calvo Sotelo, que se monte era ministro. Bueno, para facernos unha idea da relevancia que tiña Viana en Vigo a nivel social, pois interesante este libro, Tratado de Viguismo, publicado no 32, onde aquí se fai unha semblanza eloxiosa, non, da figura de Alejandro Viana, incluso un pouco do seu carácter, da súa personalidade, onde di que a actividade de Viana constante está rexida pola máxima de Diderot: máis vale gastarse que enmoecerse, non? Que será a súa forma de vivir, non? De concebir a súa vida, non? Bueno, como digo, era un personaxe que estaba, digamos, dos máis coñecidos, tiña unha relación moi intensa con personaxes como Eugenio Fadrique, cos Curbera, é dicir, con familias de apelidos moi coñecidos, non, na vida social e económica da cidade de Vigo, a pesar de que a súa procedencia era moi diferente, non? Era, por eso dicíamos ao principio do vídeo, un home feito a si mesmo, non? Porque ven da nada e acaba chegando onde chega. Aquí vedes unha imaxe dele en Portugal, nun balneario. A súa relación con Portugal era tan intensa que incluso o avó recordaba que tiña alugada unha habitación nun hotel de Porto todo o ano, porque iba con tanta frecuencia que xa me pagaba pena andar con líos, o sea, tiña todo o ano alugada en unha habitación, non? Incluso hai cartas a Bernardino Machado donde di que está en Pasos de Brandao e donde di que para calquer cosa que lle mande unha carta ali simplemente o seu nome que é suficiente, non? O sea, xa o Corteiro xa sabía quen era, sabía onde vivía ou onde estaba de vacacións, non? Que estaba ali 15 días cun amigo, non? Bueno, chegamos xa aos anos 30, a República. Antes de que se proclame a República, Viana aparece, entre outros moitísimos actos dos que se falle coa prensa da época, nun acto en Salvaterra, intervindo con Otero Pedrallo, con Enrique Peinador, nun acto de defensa da República que xa está a punto de chegar e de proclamarse. Cando empeza a República, ele se converte en presidente de Izquierda Republicana na provincia de Pontevedra, o partido do que vai ser presidente da República, Manuel Azaña. Aí desenvolve unha actividade moi intensa. De feito, bueno, aquí a alcaldesa da Cañiza, non? Que foi represaliada. María Gómez era de Izquierda Republicana, o mesmo partido que Alejandro Viana, seguramente se coñecerían. Viana aquí vedes nunha entrevista en El Pueblo Gallego no ano 33, cando se presenta a diputado, non sale escollido das Cortes Xerais, entrevistas que nos permiten, por certo, coñecer moi ben o seu pensamento político, non? E ese compromiso social, o concepto que tiña do capitalismo, a súa preocupación de como o maquinismo, que así chama, non? Os avances técnicos que se están producindo nesa época xa poden deixar na indixencia a millóns de persoas e que, por tanto, dentro da acción política é fundamental, non? Evitar ese risco e que a economía este ao servizo da xente. Bueno, unhas ideas moi avanzadas realmente para a época e moi sorprendente nunha persoa, digamos, autodidacta que se formou por si mesmo, non? Ben, nesta época, as súas relacións pois abranguen dende persoeiros como que vedes aquí no medio, Amado Garra, que era íntimo amigo del tamén, con que xa se relacionaba casi dende a infancia en Vigo, o líder agrarista
solamente coñecido aquí na nosa zona, que ten unha rúa tamén en Ponteareas ademais. Durante esta época ten moita relación cos galeguistas. Izquierda Republicana é un partido que ten, digamos, unha relación casi de irmandade co Partido Galeguista, sobre todo na segunda parte da República, cando xa se está co tema do Estatuto de Galicia. Ele aparece en moitos actos en Vigo, 25 de xullo, celebrando o Día da Patria Galega, e intervindo en actos con Castelao, con Valentín Paz Andrade. Bueno, como vedes, Alejandro Viana era unha persoa que tiña unha relación persoal e directa con personaxes que son sobradamente coñecidos da poboación en xeral, non? Canto máis de persoas que sexan máis estudosas da nosa historia política contemporánea, non? Bueno, aquí tedes unha carta del, por exemplo, a Alexandre Bóveda, no ano 34, a resposta de Alexandre Bóveda, a Alejandro Viana. Bueno, isto é unha orla dos deputados elixidos no ano 36 pola Fronte Popular. En febreiro de 36 se celebran eleccións, as Cortes. Alejandro Viana é candidato por Pontevedra, xunto con Castelao e outros dirixentes políticos do Partido Socialista, de Izquierda Republicana, Partido Galeguista, dos agrarios, e consiguen esa representación que vedes aí nese recadro, a esquerda, ampliada na parte dereita. Abaixo nun círculo está Alejandro Viana, arriba no círculo inconfundible tamén Castelao. A esquerda de Castelao está Osorio Tafall, que fora alcalde de Pontevedra, íntimo amigo de Alejandro Viana, a quen Viana apadriñou a un dos seus fillos. A esquerda de Viana está Suárez Picallo, Ramón Suárez Picallo, con quen Viana vai ter moita relación durante os 3 anos da Guerra Civil. Bueno, como digo, vedes a xente coa que trataba, non? Moita xente se sorprende, incluso historiadores investigadores que teñen traballado toda esta época, de como é posible que prácticamente nunca escoitaran ni siquiera o nome de Alejandro Viana, non? Xa descoñecendo, por suposto, que vai acontecer a partir do 36, que é todavía moito máis relevante, non? Sendo unha persoa que estaba, digamos, neste entorno. Bueno, ele empeza a exercer a súa actividade como deputado e o 28 de xuño de ano 36 ven a Vigo porque se celebra o referendo do Estatuto de Autonomía de Galicia. Ven a Vigo a votar a favor do Estatuto e o día seguinte marcha de novo para Madrid para seguir exercendo as súas funcións de deputado e, entre outras cousas, para o que vedes nesta fotografía, para entregar ese Estatuto de Autonomía aprobado ao presidente das Cortes, Manuel Azaña, e ao presidente das Cortes, que o tedes aquí nesta foto, e o presidente da República, Manuel Azaña. Unha das entregas se produce precisamente o 17 de xullo, na véspera, na noite do golpe de Estado, non? Aí tedes a Viana á esquerda, ao fondo a Castelao, o resto son alcaldes das principais cidades galegas, presidentes das diputacións provinciais. Bueno, aquí chegado a este punto, aquí onde empeza realmente o libro, aquí onde empeza realmente a historia. Ahora xa podemos facernos máis unha idea de quen era Alejandro Viana cando empeza esta nova etapa da súa vida. E un momento interesante para facer unha reflexión, non? Cando Viana, o día 29 de xuño, volve para Madrid, o último que se podía imaginar era que nunca máis iba a volver a pisar a súa casa. O último que se podía imaginar era que nunca máis iba a volver a ver a grande parte da súa familia, a maior parte dos seus sobriños, moitos dos que acollera na súa casa, que nunca máis iba a volver a pisar o pañero pé na súa cidade de adopción Vigo, ni na súa vila natal en Ponteareas, onde tiña aínda ademais unha irmán, que nunca máis iba a volver a estar e a ver a infinidade de amigos do ámbito empresarial, do ámbito social, do ámbito político da súa cidade, que moitos deles, ademais, deses familiares e deses amigos, iban a morrer fusilados, asasinados durante os días e as semanas e os meses seguintes, non? Entón, isto realmente é algo que nos que debemos ter moi presente a hora de abordar a lectura do libro e o que vai facer Viana a partir dese momento e o que pudo supoñer para unha persoa como a él, con toda esa vida e toda esa bagaxe que tiña de todos eses 59 anos de vida, este cambio brutal que supón, o que hai que engadir algo tamén moi importante, que é a incertidume, non? Porque a partir de aí empeza un día a día donde ti non sabes o que vai pasar o día seguinte. Nos agora xa sabemos como foi toda a historia, como acabou, que acabou relativamente ben para él, relativamente porque, bueno, a vida salvouna, pero, evidentemente, él tiña que estar vivindo no día a día sin saber que iba a pasar na guerra, que iba a pasar logo no exilio, que iba a pasar despois cos alemáns, etcétera, etcétera, non? Eu creo que iso lle dá ainda un valor máis especial ao que él fai a partir do ano 36.
dicía que esas represalias alcanzan tamén a súa familia. Nos meses seguintes a golpe de Estado, un dos sobrinhos que acolleran a súa casa é detido, torturado nos baixos do Concello de Pontareas e asasinado no cemiterio de Pontareas. Un irmán deste home, outro sobrinho de Alejandro Viana, que era médico municipal en Tomiño, ainda que vivía en León, se alista no exército republicano e aos poucos meses, en setembro do 36, morre en combate en Toledo como tenente médico do exército republicano e deixa orfos a estes dos nenos que xa non tiñan nai, e Viana queda formalmente como titor deles, ainda que estaban na zona ocupada polos golpistas. Bueno, unha mostra máis do altruismo e desa xenerosidade que logo vai facer gala dela en Francia, como comentaremos de seguido, e ao fío das tutelas que estamos ahora falando, é que no ano 36 Enrique Blaine, o primeiro alcalde republicano de Vigo, é detido depois do golpe de Estado, está enfermo no cárcere en Vigo e acaba morrendo enfermo no cárcere da cidade, e antes de morrer, nas súas últimas vontades, decide designar titor dos seus 6 ou 7 fillos a Eugenio Fadrique e Alejandro Viana. Isto nos pode dar unha idea de cal podía ser o concepto social que podía haber en Vigo dunha persoa como Alejandro Viana para que unha persoa como Enrique Blaine decida, nese momento que non sabe o que vai pasar e tería esperanza de que a guerra acabase ben e se pudiera volver a unha normalidade, decide que os seus fillos queden a cargo de Alejandro Viana. Ben, durante a guerra Alejandro Viana vai a estar sempre ao lado do goberno republicano, vai participar en todas as sesións de Cortes, primeiro en Madrid, depois se vai desplazar a Valencia, ali tamén vai participar nas sesións de Cortes que se celebran, moitas delas como esta, na Casa do Concello, depois xa se trasladan, como sabedes, a Cataluña, a Barcelona, e ali permanece prácticamente hasta os últimos días da Guerra Civil, participando na última sesión de Cortes, a máis dramática de todas, a de Figueres, onde só 60 diputados son os que se reúnen de casi 500 que tiñan as Cortes. Entre eles está Alejandro Viana, con 3 galegos máis, son os únicos que xa participan nese momento na sesión de Cortes, e o día seguinte xa todo se ven abaixo, o frente de Cataluña se desmorona, as tropas franquistas entran en Cataluña e xa se produce xa o éxodo de centos de miles de refuxiados a Francia. Bueno, aquí tamén é interesante facer unha reflexión, si algunha virtualidade ten o libro máis alá de dar a coñecer a vida de Alejandro Viana, é un pouco tamén o que dicía antes Diana, que aborda algo que non é moi coñecido neste país de desmemoria, que pasou cando se produce, digamos, o éxodo a Francia, cando este medio millón de refugiados cruzan os Pirineos. É curioso, porque estas imaxes que vedes agora só se diferencian os que estamos vendo estes días, ou as que vimos ano pasado, hai 4, e seguiremos vendo seguramente o resto da nosa vida, en que estas son en blanco e negro e as que estamos vendo hoxe son en cor. Incluso estas, como veredes, son en moitos aspectos ainda máis dramáticas e máis complicadas que as de hoxe en día. Como digo, o libro ten a virtualidade tamén por lado de dar a coñecer algo que é bastante descoñecido incluso en xente que a veces cree que teñen bastante coñecemento da historia política contemporánea e recente do noso país. Moita xente pensa que, unha vez que conseguiron fuxir a Francia, dentro do malo salváronse, o perigo estaba na guerra, e en realidad non é así. Houve moitos que morreron precisamente unha vez que cruzan os Pirineos, atopan ali a morte polas condicións nas que son acollidos en Francia. Unha parte grandísima dos refugiados son dispersados por toda a xeografía francesa, as mulleres, os nenos, os anciáns, pérdense entre eles o seu paradoiro, por suposto, non se sabe onde está cada quen. A maior parte dos homes son confinados en praias, que naquele momento se chaman campos de concentración, non de exterminio, pero de concentración, que hoxe en día serían campos de refugiados, pero tampouco uso. Praias con alambradas, como esta, Argelès-sur-Mer, con 90.000 refugiados. Imaginademos o que é unha praia con 90.000 persoas, simplemente con unhas alambradas e sin teito prácticamente, durante bastantes semanas, que non tiñan ni siquiera onde cobixarse e teñan que facer buracos na area para protexerse das inclemencias do tempo dun inverno ademais moi duro como foi o do ano 39 incluso no Mediterráneo francés. Aquí vedes imaxes de isto que, como digo, é moi descoñecido. Canta xente que hoxe en día está moi sensibilizada co que está pasando ahora mesmo en Ucraína, non ten ni a máis remota idea de que eso mesmo foi o que vivimos nós, os nosos avós, os nosos bisavós, aínda hai 80 anos, aproximadamente.
menos 70 anos, non? Bueno, perdón, 80 anos. Ben, hai unha cousa tamén salientable do libro que se dá a coñecer o que foi o traballo do goberno republicano. É dicir, é algo sorprendente, sin precedentes, probablemente na historia contemporánea, como un goberno derrotado, donde os seus dirixentes podían perfectamente terse marchado cada un para refacer a súa vida donde mellor puideran, deciden afrontar a obriga moral de atender a ese medio millón de refugiados, moitos deles combatentes nos campos de batalla en defensa da democracia e da república. E deciden abordar esa responsabilidade, como digo, moral, e poñen en marcha, gracias tamén á previsión que tiveron de sacar moitos recursos do Estado, o famoso e denostado ouro de Moscú, que é curioso que nunca se fixera o contradiscurso de explicar para que se dedicou boa parte deses recursos e dese diñeiro e para que serviu, e deciden constituir un servicio que se chama Servicio de Evacuación de Republicanos Españoles, que calquera que lea o libro, a pesar de que un resumo no libro de investigación se pode, digamos, entender dunha maneira moito máis precisa, pero é unha organización complexa, unha organización con un nivel de ambición en canto aos seus obxectivos increíble, donde deciden atender as necesidades de alimentación, de roupas, as necesidades sanitarias, alugan castelos, albergues, onde meten os mutilados de guerra, onde meten os nenos e nenas, os orfos da guerra, pagan a familias francesas para que acollan as súas casas a refugiados, paganlle subsidios aos refugiados, intentan conseguirles traballo, fan, este é unha ficha, un modelo, o censo de todos os refugiados para saber onde están, quenes son, montan todo un sistema de delegacións con oficinas nas diferentes cidades onde hai campos de concentración de refugiados e onde están os barcos, e incluso poñen en marcha, como decía antes tamén Diana, eses embarques colectivos para intentar ir sacando a miles de refugiados hacia América para que ali podan xa refacer a súa vida en mellores condicións. Bueno, neste punto hai que facer tamén a reflexión do que fai Alejandro Viana cando cruza os Pirineos. Alejandro Viana podía tamén perfectamente, xa ten 60 anos ou algo máis, el seguía tendo moito patrimonio, era unha persoa que, afortunadamente para ele, sabía manexar capitais no estranxeiro, era exportador dende había moitísimos anos, e el puxo a salvo boa parte do seu patrimonio, non? E, por tanto, tiña recursos de sobra para marcharse para México, onde xa tiña 2 sobrinhos, e refacer a súa vida. A guerra xa estaba perdida, todo se acabara, non tiña tampouco por seguir complicando a súa vida, ninguén lle iba a reprochar que fixera iso, que tamén moitos outros o fixeron. E non, decide quedarse, e decide, en liña con ese exemplo que dá o goberno republicano de atender esa obriga moral, decide aceptar a responsabilidade de ser o xefe da sección de migración deste servicio de evacuación, que é o que especificamente se vai encargar, como decía antes, de organizar eses embarques, de contratar os barcos, de conseguir os visados, os permisos de residencia coas diferentes embaixadas, de localizar os refugiados que hai que sacar, seleccionalos, buscarlle aloxamento no porto de embarque, darlles tamén axuda económica para que se podan instalar no país de destino e teñan un marxen de tempo para subsistir mentre non consiguen, digamos, un traballo e unha ocupación. Ele é o responsable dentro dese organismo de os barcos máis míticos do exilio republicano, como Méxique, como o Ipanema, donde marchan, entre outros, Florencio Delgado Gurriarán, a quen este ano se dedica o Día de Letras Galegas, moitos outros intelectuais e políticos coñecidísimos, tanto galegos como do Estado español, o barco Sinaia, o Winnipeg. O Winnipeg é un barco que parte tamén, como os demais, de Burdeos, un barco para cuxo flete Viana se atopa en Burdeos, no Porto, acompañado de Pablo Neruda, o poeta chileno que está en Francia como cónsul especial do goberno chileno para esta expedición que vai levar a máis de 2000 refugiados ata Chile, donde van a comezar unha nova vida, non? Como vedes, bueno, realmente sorprendente que unha persoa con esta bagaxe e con este tipo de relación, con persoas que se relacionou, fora un auténtico descoñecido. Bueno, antes de me escocer decir que ese goberno republicano que monta este servicio de evacuación en Francia fai máis con un mérito engadido, non? Que é o feito de que un goberno que xa non é recoñecido polo goberno francés. Xa en febreiro 39, antes de que a guerra remate, o goberno francés decide xa recoñecer o goberno franquista, e isto supón que a partir dese mes
xa a embaixada de España, os consulados das diferentes cidades francesas están ocupadas por diplomáticos franquistas. Xa Franco se move con toda, digamos, comodidade, con toda a cobertura legal necesaria en Francia, con acordos co goberno francés, polo que ese goberno francés se compromete a devolver ao goberno franquista todo o patrimonio que poda conseguir incautar dos republicanos que sacaron fora do Estado, e nesas dificultades este goberno republicano que ten que actuar casi nunha sorte de clandestinidade, e donde unha persoa como Viana que sabe manexar recursos económicos no estranxeiro vai ser seguramente unha peza clave para poder manexar toda esa inxente cantidad de cartos que non poden ter en contas bancarias, non teñen personalidade xurídica, teñen que facer, digamos, botar man de figuras de enxeñería financiera como un trust en Suiza, como un patrón suizo, toda unha serie de fórmulas rocambolescas para intentar eludir ese risco de que puderan incautarse de todos os recursos e non pudieran ter medios materiais para facer esa labor humanitaria. Como digo, ese mérito é tamén atribuible á actitude do goberno mexicano, que é o que lle vai dar unha certa cobertura diante do goberno francés aos republicanos, que os protexe baixo a súa bandeira, baixo a súa diplomacia, e é o que permite e o que explica por que nos barcos se fan estes recoñecementos a México e o seu presidente, que sería merecente dun monumento en todas as cidades do Estado español, a Cárdenas, a Lázaro Cárdenas. Aquí o vedes con nenos que foron xa acollidos incluso xa durante a propia guerra, que foron sacados de España e trasladados a México para non estar sufrindo a contenda bélica, non? Bueno, durante eses meses se fletan barcos nos que saen sobre 7.000 refugiados e chegamos ao mes de setembro, donde xa se comeza a Guerra Mundial, Francia entra xa en guerra, e a partir de aí esa actitude de certa tolerancia dos franceses se vai convertir xa en hostilidade e en problemas para o servicio. E iso coincide ademais cun momento tamén crucial para Viana, e que Viana se converte xa no director xeral de todo o servicio de evacuación, xa non só do tema dos embarques, sino de todo o que é ese servizo, e a súa responsabilidade coincide xa coas intervencións policiais francesas que entran nas oficinas, clausuran oficinas en París, se incautan de material, de documentación, incluso dos poucos cartos en efectivo dos que dispoñían. A partir de aí ten que traballar tamén nunha sorte de clandestinidade para seguir facendo chegar axuda aos campos de refugiados. Empeza unha causa judicial, unha investigación judicial. Viana, Negrín, o presidente do goberno no exilio, teñen que declarar con frecuencia diante dos tribunais franceses que está investigando de onde saen os recursos, cal é a súa actividade. Bueno, isto é un exemplo das centos, miles de cartas que hai, por exemplo, no arquivo Sabino Arana da PNV. É unha carta que sirve, e que aí non se lea ben, de forma anecdótica pero ilustrativa de cal era o traballo que facía Alejandro Viana e todo este servicio, non? Aquí el comunica a un delegado en Perpiñán, neste caso, lle comunica que xa lle vai mandar 4.000 pico francos, que é o importe da construcción de próteses para 22 enfermos. Isto era o día a día desta organización, neste caso, comprar próteses para enfermos ou para mutilados de guerra, para poder intentar facerlles o máis llevadera posible a vida nestas situacións tan tráxicas e dramáticas, non? Bueno, durante estes primeiros meses do ano 40, Viana continúa facendo xestións, se segue facendo embarques agora a República Dominicana. El tamén nestes meses se convirte no delegado en París de organizacións galegas, as Sociedades Galegas de Bos Aires, as Sociedades Hispanas Confederadas de Nova York, que recurren a él para sacar refugiados de persoas coñecidas de Argentina, de Estados Unidos, sociedades que lle envían cartos a Alejandro Viana e que Viana se encarga de localizalos e pagarlles con eses cartos as pasaxes en liñas de barco regular para que consigan chegar tamén a América. Chegamos xa, bueno, dentro dese traballo e desas investigacións judiciais, desas intervencións policiais, Viana incluso se mira na obriga de facer unha rolda de prensa como director do SERE en París diante dos xornalistas franceses para defender a actuación do SERE e seguramente para dicir o que non pensaba, pero conviña dicilo diplomáticamente, que é falar ben do goberno francés e dos esforzos que Francia está facendo tamén por atender os refugiados republicanos. Como digo,
chegamos ao mes de maio, os alemáns entran xa en Francia, en xuño ocupan xa París, 2 días antes de que os nazis entren en París. Alejandro Viana, xunto con un veciño del, Pastor Candeira, que era deputado provincial de Izquierda Republicana por Ponteareas, que era tamén Ponteareán, e que estivo sempre con él no servicio de evacuación, escapan hacia Burdeos, como centos de miles de cidadáns de París. Ali en Burdeos, xa baixo os bombardeos alemáns, consiguen aínda fletar un último barco, o Cuba, con máis de 500 refugiados que se marchan cara a América, entre eles os últimos traballadores que ainda quedaban do servicio de evacuación, que xa nese momento de facto xa se disolve, porque xa evidentemente Francia xa está ocupada por os alemáns, xa se rumorea que vai haber un armisticio, por tanto xa pouco máis se vai poder facer neste país. E aí envía esta postal enviado o 17 de xuño do ano 40 a súa irmán Consuelo en Pontareas, donde simplemente lle di que confirma a súa postal, que continúa sen novedade, pero xa estaba dicindo moito. Fixademos aí ese cuño invertido, e o cuño da censura militar, e evidentemente o que estaba era informando os franquistas do seu paradoiro, non? De que estaba en Burdeos. Bueno, ese barco marcha, Alejandro Viana non escapa nesa expedición. Nos días seguintes chegan a Burdeos tamén baixo protección dos mexicanos o presidente da República, o presidente do goberno, Juan Negrín, o ministro de Facenda Méndez Aspe, Casares Quiroga, o republicano galego coruñés, que era tamén moi coñecido de Alejandro Viana. Son 15 dirixentes republicanos que Viana lle xestiona o seu aloxamento durante eses días en Burdeos, e que os poucos días, baixo identidade falsa mexicana, dun barco carboeiro grego, escondidos nas adegas, consiguen fuxir ata Inglaterra. Pero curiosamente Alejandro Viana tampouco marcha en ese grupo de dirixentes. A verdade é que ao principio non entendía moi ben porque non marchara no barco no Cuba, neste barco con os dirixentes, e no curso de investigación se publica un libro coa correspondencia do embaixador de México en Francia nestes días fatídicos, donde aparece unha carta de Alejandro Viana ao embaixador, donde él mesmo explica o porqué, e di que xa baixo a ocupación alemana, baixo os bombardeos alemáns en Burdeos, decidiu quedarse na cidade porque consideraba que a súa obriga era continuar auxiliando e axudando aos refugiados republicanos. Ese é un motivo que dá para non escapar cando xa sabe que pouco vai poder facer, pero aplica esa máxima de que o capitán é o último en abandonar o barco, e decide quedarse ali sabendo que probablemente vai poder facer pouca cousa, e sabendo que a está poñendo en risco a súa vida, porque unha das obsesiones de Franco era precisamente de ter aqueles que manexaran fondos sacados do Estado durante a guerra. Bueno, ese risco era un risco real, tanto é así que, como sabedes, igual que se produce xa a ocupación definitiva de Francia por os alemáns, empezan xa os secuestros, Franco xa ten as complicidades necesarias, empezan xa os secuestros de dirixentes republicanos, a de Companys, o presidente da Generalitat catalana, que é entregado a Franco e fusilado, a do doutor Fernández Vega, un ponteareán, e tamén de Izquierda Republicana, amigo de Alejandro Viana, que o acompaña na guerra, que tamén está en Francia, que é secuestrado pola Gestapo, enviado a España, e poucos anos despois é fusilado tamén polo goberno franquista. Viana tamén é obxecto dun intento de secuestro, el mesmo conta na súa correspondencia, por parte da Gestapo e da Falanxe. Ele recibe unha confidencia, consigue entón esconderse durante varios días nos arredores de Burdeos, e finalmente ten que cruzar toda Francia, 600 kilómetros ata a leste, ata a fronteira con Suiza, ata este pobo de la Loubesque. Estas fotos son fotos de postais de Alejandro Viana e de Pastor Candeira, que o acompañaba. Son postais que tamén conseguí porque a súa filla, que está en Canarias, máis regalou todas, máis enviou todas, que son tamén unha xoia. Moitas son de tipo familiar, a súa filla, a súa muller, onde contaban pouca cosa, porque, como dicíamos antes, estaba censurada esa correspondencia, pero que tamén nos permiten coñecer visualmente, físicamente, os lugares, non? Onde se desenvolve toda esta situación. Aí se refuxian, contactan coa embaixada mexicana a espera de ter a oportunidade de conseguir un barco para poder escapar. Bueno, en novembro do 40 teñen esa posibilidade, se desplazan a Sanary-sur-Mer, preto de Marsella, porque vai sair un barco nesas datas con rumbo a América, pero finalmente se suspende a expedición precisamente pola intervención dos servizos franquistas, da Gestapo, que impiden que se poda poñer en marcha ese embarque. Hai detencións de republicanos durante eses meses por parte dos franceses colaboracionistas
dos nazis. Afortunadamente Viana non é un dos detidos, e finalmente en xaneiro do 41 por fin consiguen subir a este barco, o Alsina, un barco donde van centos de xudeos, checos, austríacos, persoas de moitas nacionalidades europeas que están fuxindo dos nazis, e donde lle fan oco a 200 republicanos españois, entre eles Alejandro Viana, que consigue sorprendentemente, sin saber por qué, ainda que eu teño aí a miña teoría que explico, consigue eludir os controis da Gestapo e dos franquistas na propia escaleira de embarque, donde teñen que estar durante horas esperando, sendo interrogados, etc., donde algúns deles teñen que desembarcar e son detidos, e Alejandro Viana consigue eludir ese cerco e finalmente embarcan. Unha viaxe que en 15-20 días os tiña que levar a Bos Aires e que se acaba convertindo, como se dunha maldición se tratara, nunha nova odisea que os vai levar prácticamente durante un ano por África, vivindo todo tipo de penalidades. Os poucos días de zarpar e depois de pasar non sin medo pola costa española e polo estreito de Gibraltar, con medo a ser apresados por barcos do exército franquista, chegan a Dakar, onde fan escala, na capital de Senegal, no mesmo mes de xaneiro, e se atopan co problema de que non poden cruzar o Atlántico. Non teñen o permiso dos ingleses, iso implica o risco de que o barco pode ser afundido, como xa pasou con outros barcos de pasaxeiros, e, por tanto, o barco queda varado ali na bahía de Dakar, e ali se quedan vivindo todos estes centos de pasaxeiros durante 5 meses en condicións moi complicadas e condicións moi penosas. E, sorprendentemente, Viana vai ter de novo a oportunidade de exercer o seu traballo de axuda e de apoio aos refugiados. Recibe, non sabemos como, 100.000 francos do goberno republicano que envía Portela Valladares e Juan Negrín a Senegal, e que reparte entre todos os pasaxeiros para que podan seguir subsistindo durante eses meses no barco neste país africano. Despois de moitas xestións para intentar os permisos para poder chegar a América, se miran forzados a regresar, neste caso a Marrocos, a Casablanca, con risco de ser repatriados a España. Marrocos é un protectorado francés, e, por tanto, hai ese serio risco. Aí está, os consulados están ocupados tamén polos franquistas. Cando chegan a Dakar, son internados nun campo de concentración durante bastantes días, en condicións tamén moi duras, ata que finalmente, coa intermediación do cónsul de Argentina en Casablanca, son liberados, e él se instala nun hotel en Casablanca, de onde vai facer moitísimas xestións para intentar conseguir un novo embarque. Isto é unha carta, un exemplo das múltiples xestións que fai co Consulado de México en Marsella, con diferentes organismos de apoio aos xudeos en Lisboa, que fletaban barcos desde Lisboa para sacar a refugiados xudeos rumbo a América. Aquí son xestións que fai co embaixador, o ex-embaixador da República en Londres, explicando todos estos que está facendo, como está intentando desplazarse a Lisboa para conseguir embarques para todos os refugiados. Bueno, depois de múltiples xestións consiguen, por fin, en outubro do 41, saliron en xaneiro de Marsella, en outubro consiguen, por fin, a finais do 30 de outubro, embarcar neste buque, o Cuanza, un barco portugués, que por fin os vai levar xa a México. 18 de novembro do 41 chega a Veracruz e entra xa como asilado político no país centroamericano. 6 anos despois chegará a súa muller, 11 anos separado da súa muller, dende aquel 28 de xuño do ano 36, ata que se reencontra con ela no ano 47. El en México vai refacer a súa vida, dando de novo boa proba da súa capacidade como emprendedor. Compra unha farmacia de uns emigrantes ponteareáns, a converte en un próspero negocio, ata o punto que é un dos poucos refugiados que non ten necesidade de axudas. Eso se fai constar en diferentes documentos oficiais ali en México. Aquí tedes algunhas imaxes del xa instalado e establecido en México, paseando coa súa dona. Vai ter aínda unha participación moi activa na vida política do exilio durante eses anos, dende o 41 ata o ano 52, eses 11 anos nos que aínda vai vivir en México. Vai participar, por exemplo, nas cortes no exilio que se celebran no ano 45, varias sesións de cortes que se celebran en México, con muitísimos deputados republicanos. E aquí vedes tamén outras fotografías con outros exiliados, abaixo con outro deputado, Pardo Galloso, tamén con motivo das cortes no exilio, onde tamén se vai encontrar con Castelao. Castelao o comenta nunha das súas correspondencias con Portela Valladares, onde
menciona Alejandro Viana como un bo amigo, un gran amigo del, e aí vedes xa unha última imaxe del poucos semanas antes, os meses antes de falecer en México en abril do ano 52. O próximo sábado, por certo, se cumplen os 70 anos do seu falecemento, 30 de abril do ano 52. Bueno, como vedes, xa vos dixen, xa como vedes, son moi malo para resumir, xa vos lo dixen ao principio, xa primeiro a efectos de conclusións. Isto, ademais de ser, digamos, un traballo de resurrección, porque efectivamente nada disto, e isto é un resumen, parece que fixen spoiler, pero hai moitas cousas que non contei, que están no libro, non o contei todo. É un acto tamén de xustiza, non? É un acto de xustiza con el e con moitas persoas que salen no libro, moitas serían tamén merecentes do seu libro, con ese goberno da República. É un acto de xustiza nun país que sufre aínda a día de hoxe unha gran anomalía, non? Que foi o paso da ditadura á democracia, que se fixo sin recuperar a memoria de persoas como Alejandro Viana, sin restaurar, digamos, ese recordo e sin facer ese acto de xustiza e de recoñecemento con todas estas persoas que deron a súa vida ou que arriscaron a súa vida primeiro pola defensa dos valores democráticos e republicanos e despois incluso por axudar as persoas que estaban nunha situación tráxica como era a dos refugiados republicanos, non? Unha falta de recoñecemento que aínda existe a día de hoxe, evidentemente teremos que remediala agora. Alejandro Viana non ten ningún tipo de recoñecemento nin en Vigo, nin en Pontareas, vedes que se relacionaba con muitísimas persoas que teñen os seus recoñecementos en todas partes. El é merecente cando menos do mesmo recoñecemento. Proba desa anomalía é simplemente, vos vedes que neste libro, bueno, falamos de Viana como o Schindler galego, unha forma así un pouco comercial de, en dúas palabras, intentar que a xente se faga a idea de quen estamos falando, ainda que as comparacións son odiosas moitas veces. Neste caso, bueno, habría moito que matizar nesa comparación, empezando incluso pola cuestión cronolóxica. Un amigo historiador me dicía con gracia, pero tamén con razón, que non é riguroso chamar a Alejandro Viana o Schindler galego, que en realidad debería que chamar a Schindler o Alejandro Viana alemán, non? Por os motivos porque é posterior a Alejandro Viana, non? Vos se buscades en internet o Schindler mexicano, Gilberto Bosques, con quen el tivo moita relación, o cónsul de México en Marsella, que axudou a salvar a moitos xudeos tamén, o Schindler portugués, Arístedes de Sousa, que tamén como diplomático e cónsul en Burdeos, nesas mesmas datas críticas nas que Viana está aí facendo ese traballo, axudou tamén a sair a moitos xudeos rumbo a Portugal. Teñen un recoñecemento nos seus países espectacular, a pesar de que a seus países todo isto lles tocou de forma tangencial, e a pesar de que eles, sin quitarlle ningún mérito, actuaban baixo o paraugas e a protección diplomática dos seus propios estados, non? Que non estaban, digamos, en guerra nese conflito bélico, e por lo tanto, bueno, o risco que corrían non era tanto, en todo caso, de represalias na súa carreira diplomática, como lle pasou a Arístedes de Sousa. Podedes ver libros publicados, documentais en Portugal, en Vilar Formoso, que chaman Fronteira da Paz a esa vila que, digamos, colleu a súa marca como vila de Arístedes de Sousa, onde hai un museo e un memorial en recordo do que fixo este home de salvar os xudeos a través de Portugal, que incluso cuantitativamente non ten nada que ver co que fixeron Alejandro Viana e toda esa estrutura e esa organización dos republicanos. E vivimos nun país donde non hai nin o máis mínimo recoñecemento e donde incluso hoxe, 50 anos despois casi da morte do ditador, aínda falar da memoria histórica significa polemizar, non? E que haxa xente e grupos que digan que, bueno, que iso é reabrir feridas, que non hai que remover no pasado, etcétera, etcétera. É unha auténtica vergonza e un escándalo que eu teño a satisfacción de que estes libros como este pois non fan máis que poñer de manifesto esa anomalía, non? E esa situación realmente vergoñenta, non? A día de hoxe, non? Realmente o libro o que fai tamén é recuperar figuras, valores, pero tamén facernos, digamos, unha representación fiel do que era este país antes do ano 36. Persoeiros como Alejandro Viana e como tantos outros que desmontan ese mito, non? De que aquí nunca hubo unha burguesía comprometida socialmente, comprometida con Galicia, etcétera, etcétera, que sempre isto foi un país tal. Pois en absoluto, sí que había moitas persoas como Alejandro Viana. O que pasou foi que acabaron con elas e que non puderon deixar un legado que chegara ata hoxe en boas condicións.
Imaginaos que sería este país si non tivera pasado, que pasou no ano 36, se persoas como Viana e tantos como a él tiveran continuado a súa vida e puderan ter legado aos seus descendentes, a súa sociedade, todos os valores e todo o exemplo que les deron durante todos aqueles anos e toda aquela época. Bueno, como vedes, é realmente, pois iso, un acto de xustiza imprescindible e que eu creo que o libro, pois, se ten algún mérito, se hoxe cando me deron o premio de investigación me chamaron do xurado, bueno, dixe que estaba moi contento, pero, e isto é sincero, non? Ainda que poda sonar así a quedar ben, e estaba moi contento, pero non tanto por mí, ou non só por mí, sino sobre todo, estaba moi contento por Alejandro Viana, porque evidentemente ese premio pois, vai axudar ainda máis a rescatalo, a popularizalo, e a que chegue ainda a moita máis xente, non? Que é realmente o objetivo do libro e de actos como a hoxe, no que vos agradezo pois, a vosa presencia, porque con vosa asistencia pois, de alguma maneira me estades axudando ainda máis a resucitar a Alejandro Viana entre todos e todas nós. Bueno, nada máis e moitas grazas. Bueno, nada máis. Se queres preguntar unha cousiña, sería moi breve, si vamos a los tres. Pero bueno, sí, Guillermo. Ben, pois, a magnitude do personaxe, de a que en termos cristianos podríamos chamar incluso San Alejandro Viana, pois basearse en dous piares. Por un lado, o seu compromiso ético insobornable, a súa rectitude absoluta, e por outro lado, na súa capacidade. Entón, falando da súa capacidade, máis ou menos tocaches, pero eu creo que non tangencialmente, non de cheo, realmente en canto consistiu a súa obra, e que eu creo que iso fai que sexamos máis plenamente conscientes da magnitude desta batalla desta persoa, non? Se falamos de que Schindler salvou entre 1000 ou 2000 persoas, o que pasa que ten a Spielberg detrás. Se falamos de Ángel Saint-Priest, o Anxo de Budapest, que salvou alrededor de 5000 persoas, pregunto eu, cantos millóns de francos e cantas vidas salvou Alejandro Viana, que é o que, en fin, me fixo a min entender a magnitude do personaxe, porque o libro é vertixinoso, é unha voráxine de acontecementos e non te acabas de dar de conta, o sea, non acabas de asimilar todo hasta que non ves os anexos ao final e ves cantas vidas, o número de vidas e a cantidad de cartos que moveu ese home. A pregunta é esa, non? Cantas vidas salvou Alejandro Viana e canto diñeiro conseguiu mover en condicións de acoso xudicial, policial e parapolicial. Bueno, hai unha cuestión que é importante tamén ter presente. Viana non actúa a título individual, é dicir, Schindler é unha actuación que fai el de forma particular, incluso o diplomático portugués tamén actúa pola súa conta de risco. Viana, ainda que está ben personalizado, non hai que ter ningún mérito, convinte tamén ter presente sempre que non é falar que Alejandro Viana salvou a tantos, é dicir, aí había unha estrutura, había xente, había toda unha organización de xente cada un que co seu papel, cun papel moi relevante de responsabilidade. Entón, tamén ter iso presente, ademais de que, entendendo o que estás dicindo, a cuestión cuantitativa tamén é relativa, non? Non é tanto si salvou máis este ou aquel, sino tamén as condicións nas que se fai e o risco que se está asumindo, porque o mellor alguén salva 500 e o risco que corre é muitísimo maior que alguén que salva a 40.000, non? E iso tamén o mellor é importante contemplar a hora de valorar a magnitude, non? Digo por complementar o que estás dicindo ti e contestando en concreto o que dis, está cuantificado con bastante rigor, con todas as fontes bibliográficas que hai e coas propias informacións que dá el. En barcos saíron aproximadamente sobre 17.000 refugiados, tanto as expedicións colectivas estas organizadas onde iban 2.000, 1.500, etc., como sumándolle as que iban en líneas de barcos regulares, donde salían moitos subvencionados polo SERE ou por esas organizacións galegas que pagaban as súas pasaxes, non? En ese curioso, que outra mostra das dificultades que tivo que haber durante de sempre, non? Para investigar, que non hai uns datos oficiais, por dicirlo así. Todo isto se conforma a base de fontes de varias
procedencias, onde a veces hai contradicións nos datos, hai que manexarlos con certa prudencia, e hai unha páxina web, por exemplo, dos barcos do exilio, onde ven incluso os pasaxeiros que iban naqueles barcos onde constan as listas de pasaxeiros, non en todos constan, hai incluso formación moi... todo isto, ao final, é resultado do voluntarismo da casualidade, que vayan saindo toda esta información, estes datos, con rigor, pero con esas dificultades, porque non hai un traballo institucionalizado, con dedicación de medios e de tempos suficiente como para poder ter datos que sería o lóxico, ter, vamos, sin marxen de erro, non? Saber exactamente cantos saíron, non? Pero sí, bueno, 607.000, e logo estamos falando de centos de miles que recibiron axuda material. Aí tamén moi difícil saber, porque a moitos conseguiron colocar en empresas de Francia, bueno, e en cantos cartos, tamén hai bastantes datos así contradictorios a veces, pero bueno, máis ou menos o que se encaixa estánse falando aproximadamente de 200 millóns de francos, que era moito diñeiro para esa época. Pensade que nese momento os subsidios que daban a un refuxiado eran en torno a 1.500 francos o mes. Entón, bueno, estamos falando dunhas cantidades inxentes de diñeiro. Pero xa digo, as investigacións que existen por aí, non hai investigacións que digamos, isto é oficial e non hai ninguna dúbida. Manexaban tamén moito diñeiro en México, ali tamén se invertiu moito diñeiro en la República Dominicana, en crear colonias agrícolas, en empresas que se montaron en México, que se montaron muchas empresas farmacéuticas, unha editorial, é dicir, creaban industrias e empresas para colocar a traballar aos refugiados, non? Entón, bueno, manexaron muitísimo diñeiro, sí. Sí. Se non é spoiler, como conseguiu escabullirse de Casablanca sin ser recoñido? Non, en Casablanca, en realidade non é que estiveran de forma clandestina. En Casablanca, hai que tener en conta que cando os nazis chegan a un acordo cos franceses e se firma o armisticio, e Francia se divide en dúas partes, a parte ocupada e a parte que se chamaba Francia Libre de Vichy, que é onde sitúan a capital, en realidad é un goberno francés colaboracionista. Aínda así, bueno, se manteñen uns mínimos, entón esa parte non ocupada, ese goberno francés chega a un acordo cos mexicanos, hai un acordo franco-mexicano para darlle protección aos refugiados. Se limitan as extradicións a delitos de dereito común e que non poden ser extraditados por razóns políticas, pero aínda así hai muitísimas situacións nas que iso corre perigo. De feito, incluso os franquistas chegan a incautarse de documentación do secretario do embaixador francés. Ese nivel de impunidade actuaban na zona de Marsella nese momento, non? En Francia, perdón, en Marrocos tamén pasa algo semellante. É dicir, están ali, digamos, zona francesa de colaboracionistas cos nazis, pero hai unha certa cobertura que lles permiten estar cunha certa seguridade, relativa seguridade, non? De que non van a ser, en principio, extraditados. Pero aí no libro se fala de cuestións que comenta o cónsul franquista en Casablanca, de a ver si intentan que non os deixen embarcar, dificultar ese tema, pero bueno, hai uns certos límites, entón aí non é realmente que se intente que se oculte como tal, non? Nesa situación. Eu vos recomendo que vexades, eu ainda mirei outro día, a película Casablanca, porque está ambientada xusto exactamente nas datas e reflexa como era Casablanca cando está ali Alejandro Viana. A película trata sobre os refugiados, fala de como escaparon de París, permite achegarse moi ben ao que era a realidade de Casablanca, e aí mirarías como efectivamente había refugiados, os nazis estaban ali, pero incluso nunha secuencia un militar nazi de alta graduación fala de tú a tú con un perseguido checo que está ali intentando escapar, e falan de tú a tú nun bar, ameazando que mellor aparece cun tiro pola espalda, non? De alguma maneira, tal, pero había uns límites, pero había uns riscos, non? Por decirlo así.
O sea, a película está moi ben vela, pero bueno, a ver si algún día podemos ver a película de Alejandro Viana tamén, non? Porque por lo menos para un guión da de película, eso sin dúbida, non? Pero bueno, por desgracia non temos eso, un Spielberg e unha conciencia, non, que debe a Pero iso. temos moi bo traballo de animación Eso sí. en Galiza, Sí. que aforraría moito traballo, moito diñeiro de producción. Pues sí. Por aí, eu creo que sí é posible. Bueno, Xa chegará, xa chegará. Bueno, pois nada máis. Moitas grazas a todos para perdón. Unha pregunta, non? Porque ti dicías que cando abandonaba territorio francés no último no barco que saiu, Sí. que realmente pasou ese filtro. Como logrou pasar? Pois sí, eu a teoría que comento ademais no propio libro, porque non mo explico, porque é tan paradóxico que eludira eses controis. Hai moita documentación de servizos secretos franquistas e dos diplomáticos, entre eles, que de correspondencia cruzada, donde incluso especificamente falan de que hai que deter os que tiveran relación co SERE, e el fora o director xeral. E fala que hai que extraditalos a eles, que xa teñen toda a documentación que se incautaron, que tiñan xulgado do SERE, non? E entón, é dicir, ele era realmente o objetivo número 1, además o intentaran secuestrar en Burdeos, esto hai constancia, non? E digo que é paradóxico que conseguir aludir e logo acaba manexando esos recursos que obsesivamente estaban buscando cando en Dakar manexa os 100.000 francos que lle mandan para repartilos, non? Que así como un pitorreo, non? De, mira, escapé e ademais volvín a manexar diñeiro que estades buscando como tolos, non? É a única explicación que lle atopo. Ele non era un personaxe moi coñecido, menos a nivel de Estado, non era unha persoa que tiñera un afán de moito protagonismo, a pesar que na prensa da época antes do 86 sale moito, pero o meu me decía, non, que era unha persoa así, non lle gustaba, non, estar na primeira liña da exposición pública, non? Por tanto, me imagino que físicamente non sea moi recoñecible e ademais levaba de diputado solo 4 meses, etc. E el, na lista de embarque, aparece non como Alejandro Viana, sino que aparece como Alejandro Esperón. O sea, o apellido Viana non aparece na listaxe do embarque e, por suposto, non aparece nin como deputado, nin como nada, aparece como industrial. Alejandro Esperón, industrial. Eu quero pensar que cando miran e revisan, pois collerían os nomes máis coñecidos, que había algúns que eran moi coñecidos, un que fora presidente das Cortes, Fernández Clérigo, bueno, había algúns moi coñecidos, incluso está Niceto Alcalá Zamora, que el sí que deixan subido, que fora presidente da República, ainda que era de dereitas, non? Pero tamén estaba exiliado. E eu, a única explicación que atopo é esa. Por desgracia, probablemente vai ser difícil que cheguemos a saber as razóns polas que conseguiu eludir ese control, pero que hubo controis está verificado, que hubo xente que tivo que volver a baixar do barco por causa deses controis e foron detidos durante semanas ali en Francia, está tamén comprobado e verificado, que estaban buscando os do SERE, iso está tamén verificadísimo, co cal que o eludiu ao control é evidente. Como fixo, non sei se o fixo escalando por estribor ou como fixo, pero sí que o conseguiu, que ainda pues, lle dá, iso deixámoslo para cando ficcionen algo, porque algo habrá que ficcionar na película, pues inventarán unha forma pola que conseguiu subir, non? E aquí está tamén, ti podes facer un guión, adaptar un guión, non? Facer un guión adaptado para o teatro, bueno, iso xa te hemos falado. A ver si vemos a representación teatral tamén desta historia. Sí. Diana. Sí, sí, desde logo, o personaxe. Antagonistas ten, Porque sí. Porque dicen teatro que o protagonista no teatro máis convencional que o teatro de historia, non? Donde hai personaxes que él realmente sería como un personaxe de ficción, non? Unha vez que o ves no teatro, ainda que fose biográfico, que un protagonista necesita moitos antagonistas para xenerar fricción e interese que a historia avance, non? Porque se temos un protagonista que non lle sucede nada e que vive no limbo, do zen e na paz, pois dicimos, bueno, pois iso vamos meditar a casa. E el ten todos os ingredientes, non? Porque hai milleiros de antagonistas incluso nos propios esquerdas, como na Jare, non? Hai completo. Sí, bueno, por eso non dicía que non falei de todo. Vale. No, dicilo, pero sí, aí se miran as miserias tamén da política moitas veces, e como ele está por enriba de todo iso, non? A dignidade, os valores de rectitude, a decencia ante todo, e os valores republicanos, que é algo tamén
non cabería que profundizar máis na sociedade que vivimos hoxe en día, non? Bueno, pois nada, Muchísimas moitas gracias. grazas a todos e todas. Gracias.